Vou responder un comentario, de feito non o vou responder. Voume preguntar cousas. Di, compre a independencia. Eu dixeno moitas veces, eu non son independentista, e ás veces que quixen ter conversas sobre isto, dixen, a min non me parece que Galicia poida ser independente, como a nación. A min non me parece. Pero tampouco nunca dixen, digo, porque a min se ven alguén e me explica, sí, podemos ser independentes gracias a isto e a isto, digo, pois daquela. Vou ler un párrafo de Los condenados de la tierra, de Frantz Fanon. El fala de como a independencia, o país colonizado, empeza a ver a independencia, pero ten un discurso que se proxecta ao futuro. Hai un momento, hai un párrafo onde di: el objetivo de los partidos nacionalistas a partir de cierta época es, ya lo hemos visto, estrictamente nacional. Movilizan al pueblo en torno a la consigna de independencia y, en cuanto a lo demás, se remiten al futuro. Cuando se interroga a estos partidos acerca del programa económico del Estado que propugnan, sobre el régimen que se proponen instaurar, se muestran incapaces de responder porque, precisamente, ignoran en absoluto todo lo que se refiere a la economía de su propio país. Eu sempre que preguntei a xente que supostamente era máis galeguista e máis estudados e máis sabidos que a min, dixo, pero como funcionaría esa independencia, non? A nivel económico. Bueno, sí, porque iso sí. Imos declarar a independencia e despois, e aquí, cando eu falo do profesorado, que hai un sector dentro do sector que é o que vai salvar o país, e son a autoridade do Estado español. Como é isto? Van renunciar aos seus privilexios como a funcionarios do Estado español para crear unha escola e galeguizar porque aman a súa terra? Pregunto. E que pasa? Todo ese galeguismo institucional, onde se me dá igual a deputada que falei outro día dela e todo, unha vez que isto dixeses, veña, xa somos independentes, eles só operan dentro da estrutura de poder, porque calquera cousa, a política en Galicia, por moi nacionalista que sexa, é unha autonomía de España e está aí. Van renunciar a iso. Que aí Fanon falaría, a nova burguesía non está conectada coa base productiva do país. Vos coñecedes algún galeguista destes recoñecidos que lles publican os libros? Que estean, eu creo que hai unha do BNG, que ten vacas na casa, teñen unha explotación gandeira e, pois pode herdar. Creo que é unha que vin. Unha persoa. O máis desta xente, profesor de universidade, os da secundaria todos, algún na primaria, xente que a súa vida privilexiada, por iso son nova burguesía, depende do Estado español. E eu, sempre que eu preguntei, non me deron unha solución. E eu sei certo que é todo un discurso porque non renunciarían para nada aos seus privilexios. Porque cada un, que eu miro por min. É que eu son profesor porque eu miro por min. É que eu isto porque eu miro por min. É que eu... Bueno, pois agora dache a independencia. Sí. Viranse os paxaros ás escopetas. Quen che dera ter un pouco de terra. E chegado a este punto, como esta xente sempre te manda lelo sempre en Galiza, vou dar unha hostia así. Teño un exemplar parralleiro de La Voz de Galicia, pero
lese. E vou ler Castelao era un idealista. Eu teño un vídeo por aí onde falo disso, non? Era un idealista. Castelao sabía de economía o que sabía. El plantexou unha cousa, estaba moi ben. Hai aquí un dos capítulos, e ademais eu vou amosar que non o estou inventando eu, senón están mandando a lelo sempre en Galiza e eu pregúntome cando o leron, e se que tan galeguistas son, teñen presentes as cousas principais. Especialmente as que dixo Castelao é que non nos interesan. Pero bueno, el aquí. Di el, idealista, que a mí gústame moito porque pon aí a emoción, non? A mellor non era o mellor escritor, mas sabía plasmar a emoción. Vexo aos mozos intelixentes e sabidos, enrequentando antergas costumes. Vexo mozas garridas levando cestas de liño ás fábricas de fiar. Tacatá, non sei que. Vexo casas limpas e hixiénicas de feitura paisana e de acordo coas convenencias da vida labrega e mariñeira. E aquí ven a hostia. Vexo os montes repoboados e cobertos de piñeirais. Vexo grandes fábricas de pasta de papel e de produtos derivados do leite. Non, vou enseñar que dixo Castelao. Non, agora que facemos? Lémoslo sempre en Galicia e decimos altri sí, non, verdad? E quero dicir, que clase de galeguismo simplón que eu leo sempre en Galiza, pono aí a Biblia. Porque o que dixo Castelao vai todo á misa. Pois mira, eu non quero Galicia chea de fábricas de pasta de papel por moito que o dixese Castelao. E todos sabemos que isto, no seu momento, non, idealista, temos montes e a pasta de papel dá cartos. Pero despois dis, hostia, é os ríos, é o mar. Vai a ver, Castelao, se poñemos isto de cheo de fábricas de pasta de papel, imos contaminar a auga. Que é outra cousa que agora non a vou ler, pero ainda alín hai pouco, que Fanon di como o país, non, que se colonizado, que se invoca a independencia, se chega a verse de cara a ela, dase conta de que caen contradicións e de que hai posicións que ao final son antagónicas, porque daquela non podemos ser unha potencia económica, mas ser ecoloxistas. Por poñer un exemplo. Vale, que tampouco non vou desmontar eu sempre en Galicia, pero ten as súas cousas. Ten por aí, pois bueno, máis cousas así, que diste, bueno, pois moi ben, pero non poden ser. Compra a independencia? Pois mira, ao mellor non. E ainda por riba, os que máis din que todo esa bandeira da estreleira están todos dentro da estrutura do Estado español. Cona xa. Partindo de que dos seus privilexios de burgueses, de casta, que diría o Castelao no sempre en Galiza, non se van desmontar. Non, porque dille ti agora a unha persoa de 30 anos que é profesor, son moi galeguista, vale, moi ben, agora temos a independencia, agora vas ir dar aulas e vai ser un colexio autoxestionado a unha cooperativa e a ver se che queda algo para ti. E faite autónomo. Bueno, espera, que somos independentes e non sabemos como vai o de ser autónomos. Que non sabemos como nos dá. Se paga la cota e non sabemos se despois vas ter pensión. E mil incongruencias, joder. Me cabreo. É dicir, daquela, eu, como a persoa que nin son galeguista, nin deixo de ser, que vivo en Galicia, que todo en min é ontolóxico, por iso dixo, liberada a lingua, liberada a cultura, e parade de decir tonterías, hostia, e con palabritas de intelectuais. Porque ser intelectual non é ter unha carreira, é ter un mestrado, nin 2 nin 3. Ser intelectual é máis simple. Hai houbo persoas en Galicia que non sabían ler nin escribir, que eran intelectuais de primeira orde.
Porque intelectual, no sentido máis esencial, é humano. É saber usar o noso intelecto. E nada máis. Pero se alguén sabe como vai ser a Galicia independente, pois que me chame. No, que me chame, que eu teño os fins de semana libres, desprázome para que me expliquen. Porque moitos estudos non teño, pero teño unha cabeza e sei na usar. E cando se me explican as cousas, se teñen sentido, eu véxollo.